facer expresións exaxeradas ou exaxeradas. E hai máis palabras que poden usarse con S e X e con dous Xs, como exixir ou exixir. A ti como che gusta máis? En galego tanto dá dicir labios xigantes que beizos xigantes. Pero para pintalos usas unha barra de labios ou un lápis de labios, e non unha barra de beizos ou un lápis de beizos. Nin tampouco digas os beizos maiores nin os beizos menores. Alí tamén son labios, labios maiores e labios menores. Filtro en TikTok que se chama morritos. Pois ben, en galego hacer morritos non se di facer morriños, claro. Dise facer meiroadas ou facer micocadas. E si, en galego podes dicir tes moito morro, pero tamén tes moito papo ou tes moito fociño, ou botaslle moita cara.